Esta é outra polca galega que se chama Na Eira. Aquí, faz así, de barxiño. Vai empregar este movimento que, deixando o pulgar aí, o gordiño, que este é unha forma de dar o do agudo distinta a o que coñecemos sempre. Que? Fai. Empeza co do fechado mesmo. Para explicar esta parte é o funcionamento do doble picado, que baixar buscando ese son, ese choque, e despois do choque mover outro dedo, nunca anticiparse. Entón faz. Agora saltiño ese picado aberto, picado con estes dois. E o mesmo que antes.